Bueno, boa tarde. Empezamos logo a Comisión de Transparencia do día de hoxe. O primeiro punto é lectura e aprobación se procede a acta anterior, que data do día 22 de xaneiro do presente ano. Algúnha observación que facerlle ao señor secretario? Simplemente un apunte. Esta diputada fixo un par de preguntas nesa comisión. Unha delas era se podían facilitar información sobre o ciberataque. Me imagino que todavía continúa a investigación, me imagino. E a segunda é se nos podía consultar a lista de admitidos, lista de admisión e quendas do programa Esquiou. Se nos contestou que na próxima edición se revisen as bases da convocatoria, iso é o que pedíamos. Se nos contestou que se lle pediría un informe ao Servicio de Deportes. Nós non recibimos nada, non sei se se esqueceron ou se... Hasta donde sei, e eu din instruccións o día seguinte que lle pasaban a resposta ao grupo. En todo caso, mañá mesmo comprobo, pero a min incluso me deron a resposta para que a lera. O sea que algo pasou. Bueno, pero eso estaba en acta. Sí, bueno, ya, pero quero decir que ya por responderlle que se non lle chegou, pues ya xa contesto ahora e adiantámonos ao último punto da orde do día. Ben, logo o punto 2 é modificación da ordenanza reguladora dos procedementos de selección de persoal funcionario interina e laboral temporal ao servicio da Diputación Provincial de Ourense. Ben, aquí teño que, ao marxe darlle a palabra ao señor secretario, teño que matizar que despois da mesa de negociación que tuvemos hoxe cas organizacións sindicais, abrimos un plazo xeneroso para que poidan facer aportacións e, en todo caso, sometemos a dictamen igualmente a proposta e, no caso de que houbera alegacións ou aportacións que consideremos que modifican sustancialmente a proposta que traemos no día de hoxe, traeríamolos á comisión correspondente do mes de marzo, porque isto non o levamos ao pleno deste mes, levarémoslo ao de marzo. Digo por adiantar un trámite, en todo caso irá ao pleno de marzo e non ao deste mes de febreiro. Señor secretario, algunha aclaración máis? Non, se queren que dé a lectura... Si queren que dé lectura o informe proposta, ou se como teñen todos, se non é preciso. O diputado delegado é que modificar o artigo 8 en canto á composición dos tribunais de selección e modificar adicional a disposición adicional segunda e unha disposición transitoria. Iso é o contido da proposta. Ben, abrimos logo un turno de intervencións. A señora Lama non ten nada que decir. Don Bernardo, tampouco. Democracia Ourensana. Vamos por orden de menos a máis. Bien. Nada, sin máis, non, tampouco pasa nada. Buenas tardes. Boa tarde. Gracias, señor presidente. Evidentemente, este punto tenía que ser retirado del orden del día hoy. Ya nos habíamos dado cuenta porque ¿dónde estaba la negociación con los sindicatos? Haya acuerdo o no haya acuerdo, es algo que ustedes no pueden obviar. Entonces, para nosotros, le vamos a pedir la retirada de este punto, pero ya, como nos ha dicho el presidente, va a ir para el pleno de marzo, entonces nosotros aquí no tenemos nada que objetar. Que se nos comuniquen las propuestas que tienen que hacer los sindicatos en la mesa xeral y entonces ahí pues votaremos y nos posicionaremos. Gracias. Ben, eu simplemente matizar o seguinte, negociación claro que houve, hoxe pola mañá, donde a presidencia que lles fala pois tuvo a xenerosidade, porque así o entendo, de abrir un novo plazo para que fixeran aportacións, pero a negociación si houve. E se nos mantuvéramos na nosa postura, pois hoxe estaría aí que o acordo, a proposta de acordo. O sea que negociación si houve hoxe pola mañán, é bastante larga, por certo. Como todas las negociaciones con los sindicatos, yo soy la concejal de personal de mi concello y sé cómo va eso, pero no hablé de generosidad, hablé de que tuvo que dársela sí o sí porque se la pidieron ellos. Entonces, al pedirle ellos un tiempo para propuesta, no le dio el tiempo suficiente para que ellos estudiaran el tema. Entonces, bueno, generosidad o no, si usted cree que queda más convencido y bueno, más contento pensando que le dio generosidad, pues por nosotros no tenemos nada que decir. Pero bueno, es lo que habría que hacer. Le tiene que dar un plazo a los sindicatos para que evalúen el tema, lo estudien y lógicamente todo va por plazos.
Bueno, a verdade é que eu non sei o que valora usted de generosidade ou de contento. Eu non me quedo contento nin descontento. Eu exerzo a miña responsabilidade. A cousa non se trata de contentar ou non. Vostede en Verín que ten experiencias varias e variopintas, bastantes máis que Por aquí. eso le digo que en ese terreno, sí, pero en ese terreno... sé lo que le digo, que en la mesa xeral hai que darle la importancia que tiene. Perdón, a mesa xeral foi convocada en plazo, deuselle documentación aos sindicatos e hoxe podemos rematar, sin máis. E usted debería saber, xa que ten tanta experiencia. Pero, bueno, non vamos entrar en discusións xurídicas que non veñen ao caso. Deuselle máis plazo porque quixo a presidencia, sin máis, e tan claro como lo digo. Según fuentes sindicales, lo dijeron que bueno, se lo habían pedido. Pero bueno, yo no estaba allí presente, no le puedo decir. Pero vamos a ver, el que pidan, pueden pedir 3 meses más o 3 años. Me parece mentira, vostede que a experiencia que ten que me diga eso. Pero bueno, vamos a meter a votación o dictame que xa digo, queda condicionado a que se as aportacións que nos presentan son de consideración ou entendemos que sean así, volveremos a traer á comisión correspondente, senón... Pero non sei, se se retira da comisión se vota igual. No, vamos a votar o dictame igual. Votos a favor? Votos en contra? É bo que se poñan de acordo, De que se retira, bueno, la duda le entró a mí en ese momento. No, preguntaba, sin ninguna intención. Se retira... Pues a ver, vamos a ver si queda claro, vamos a terminar a votación e logo explico outra vez. Abstencións, 2. Bueno, queda claro do seguinte maneira. Sometemos a dictamen a proposta tal e como está presentada. Se as aportacións dos sindicatos no plazo generoso que volvo a repetir que se lle deu modifican sustancialmente ou entendemos que o modifican, volverase a traer a comisión. E se non irá al pleno de marzo, non sei. Oye, non sei inglés, non expreso máis. Non se retira, entonces. Creo que quedou claro desde o principio. Pensei que entendían que se retiraba. De todas maneiras, cada un expresa como se expresa, eu lamento non haber expresado mellor. Queda claro logo, señor secretario, a votación do dictamen? Que sí, votos a favor del PP de Democracia Cristiana, en contra del Grupo Socialista e 2 abstencións de BNG e Ciudadanos. Moi ben, pois nada, así foi. Ben, e pasamos ao punto 3, que é moción do Grupo Socialista para a creación dunha comisión informativa especial de investigación sobre os contratos menores da Deputación de Ourense. Ten a palabra o Grupo Socialista, quen? Moitas gracias, señor presidente. Disculpen pola voz, pero ando un pouco agripado, pero bueno. Entendémonos ben. Eu creo que sí. Unha vez máis, o Grupo Socialista trae a este pleno unha grave problemática que afecta a esta Diputación Provincial que, segundo titula un artigo da prensa nacional, a Diputación de Ourense encabeza un ranking de moi dudoso prestixio, xa que esta entidade é a líder a nivel nacional de todas as administracións en cantidade axudicada a través de contratos menores cun importe que supera os 2 millóns de euros en 57 contratos. Estes datos son máis sangrantes se tomamos como referencia os 2 últimos anos, onde o reparto a dedo desta casa foi de 7 millóns de euros, fragmentados de forma presuntamente irregular en 160 contratos menores de obra entre 4 empresas, executado por Manuel Baltar. Tras a entrada en vigor da Lei 9/2017 sobre a nova regulación sobre contratos públicos, a Deputación de Ourense repetiu estas adxudicacións menores en moitos casos con importes exactamente iguais, no borde do límite máximo permitido, independentemente do obxecto e sempre entre as mesmas empresas. Bueno, sigue o resto da moción que a teñen vostedes todos, e a proposta de acordo que presentamos é a seguinte: creación dunha comisión informativa especial de investigación sobre o procedemento de adxudicación dos contratos menores desta Diputación Provincial. Nada máis. Doña Monserrat Lama. Simplemente decir que este grupo está a recabar a información necesaria para poder ter unha posición concreta ante esta moción que presenta o Partido Socialista, así que vou a facer unha reserva de voto. Moitas grazas. Don Bernardo Varela. Bueno, pois ao respecto desta moción, desde o grupo do BNG xa trasladamos a nosa preocupación no seu momento por este tipo de adxudicacións e de feito solicitamos un informe por parte dos servicios técnicos xurídicos desta Deputación Provincial que estamos a agardar, non nos foi aínda facilitado, posto que efectivamente entendíamos que resultaba cando menos alarmante a información tal como se enfocaba
no diario Expansión, creo que era o Confidencial. E que efectivamente estaría ben que a Deputación saíra a defender a súa honorabilidade, de ser o caso, ou que se rectificaran estas prácticas se efectivamente estaban mal plantexados estes proxectos. En calquera caso, como se di moitas veces, pois a honra tamén hai que un pouco ofrecela, e seguramente non é moi edificante despois da última modificación normativa que haxa tantísimas adxudicacións sobre todo no ámbito que sería dos asfaltados, vamos, porque basicamente aquí estamos falando de temas de estradas que sexan sempre adxudicadas ás mesmas empresas e moitas delas por unhas cantidades moi próximas ao límite legal dos 40.000 euros, que, bueno, sería discutible o tema do fraccionamento, seguramente nos dirán os servicios xurídicos, pero estaría ben que os servicios xurídicos tamén se pronunciaran ao respecto. Entón, a min o que me gustaría é, efectivamente, como decía a compañía de Ciudadanos, que antes de chegar ao pleno da Diputación estuvera ao noso dispor eses informes técnicos xurídicos que solicitaron no seu momento, porque xa vai un mes desde que se solicitaron e, bueno, os contratos foron do ano pasado, supoño que xa empezará a ver deste ano, pero estaría ben que de existir algún problema con este tipo de contratación, xa digo, máis alá da parte estética, que estéticamente estou seguro de que sí que o hai, pois que nos foran facilitados eses informes. Polo tanto, por agora reservaremos o voto, pero sí que nos gustaría que coa maior premura se nos facilitaran esa información. Ben, gracias, señor Caride. Sí, por Democracia Mensana vamos a votar negativamente a proposta e as razóns tanto xurídicas como políticas, exporámolas no pleno adecuadamente. Ben, o grupo do Partido Popular, como seguramente vostedes xa intuyen, non fai falta que o digan moi claro ni máis alto, vamos a votar que non, e creo que demostraremos claramente porque dicimos que non. Señor Lama, algunha intervención máis? Señor Varela? En todo caso, intentarei que ese informe que solicitou, pois que lle poida ser facilitado, que sei que últimamente os técnicos andan bastante atareados con cierre de ejercicio, etcétera, etcétera. Pero, bueno, intentarei, non? Por a nosa parte nada máis, está exposto o que pensamos e ojalá que nos poidan demostrar que estamos errados. Pues seguramente yo demostraremos, sí. En todo caso, abundando no que decía o portavoz do voceiro do BNG, pois o mellor a legalidade os ampara, pero a estética non. Pero bueno, en todo caso esperaremos logo ao día do pleno. O da estética é moi subjetivo, e usted sabe. Hasta algúns son mellores mozos que outros, incluído que a min, claro, que son pouquinha cousa. O sea que mire usted esa estética variada, non? Ben, pois sometemos a votación isto, votos a favor, Grupo Socialista, votos en contra, abstencións ou reserva de voto. Moi ben, queda dictaminado desfavorablemente logo a proposta feita por o Grupo Socialista. O punto 4, moción de urxencia. Algún asunto dos grupos? Señor secretario, tampouco nada temos nós. E punto 5, rogos e preguntas, aunque empezamos por eles xa, pero algunha cousa máis? Nada máis, por moitas gracias e bo entroido en Xinzo, en Berín e tamén en Muiños, claro.